Está claro que o BNG nunca defendeu nin apoiou o modelo de Sogama. De feito, temos caracterizado históricamente por ser a única forza política que se opuxo con rotundidade ao modelo de incineración e ao modelo de tratamento de xestión do lixo centralizado que representa Sogama, non? Nese sentido, que comprobamos que como nesta legislatura, a pesar de que se fixeron intentos por mellorar algúns aspectos da xestión, se demostran as posicións que veu mantendo o Bloque Nacionalista Galego de que era necesario articular unha política de xestión de residuos que abandonara Sogama, non? Creemos que é moi preocupante a situación que se está vivindo ali, tanto no que se refire a que vemos como Sogama sigue cada vez con maiores problemas para o tratamento do lixo. Por lo tanto, creemos que isto certifica as nosas posicións políticas e di que a liña que se levou adiante por parte da Consellería de Medio Ambiente non foi unha política axeitada, non? Creemos que desde logo é moi grave que unhas instalacións públicas non teñan todas as garantías de que o tratamento desos residuos é o correcto, e é gravísimo que un delito ambiental como é o verquido de sustancias ilegais a un río, neste caso o río Lengüelle, poda ter orixe nunhas instalacións públicas, non? É importante desde logo que se depuren responsabilidades. Creo que se teñen verquido moitas mentiras a respecto da nova adxudicación de parques eólicos. O certo é que o decreto eólico é a primeira normativa que temos en Galiza que proíbe a instalación de parques eólicos en rede Natura. Eso, de momento, quen o fixo foi a Consellería de Industria, non o fixo a Consellería de Medio Ambiente, o cal tamén demostra o compromiso que o nacionalismo ten coa protección do medio ambiente e con que nos creemos que é compatible desenvolver potencialidades que ten o noso país, neste caso na enerxía eólica, co mantemento dunha protección ambiental. Evidentemente, todo o proceso de desenvolvemento de parques eólicos ten que seguir a raxatabla os criterios medioambientais, e así se establece tamén no propio decreto, co cal aí se ten xerado unha polémica interesada que respondía a outro tipo de intereses que non teñen nada que ver coa protección do medio ambiente, sino con impedir que por primeira vez en Galiza exista un aproveitamento da enerxía eólica que redunde no noso país, porque iso significa un cambio fundamental no que foi o papel como produtor de enerxía eléctrica no noso país, que é evidente que hai intereses moi fortes en que eso non se leve adiante. Eu creo que hai unha confusión que é necesario aclarar. Nos creemos que un chiringuito é cando a administración crea entes que ti crees entes públicos, non quere dicir que estés creando chiringuitos, sino cando creas entes públicos que non teñen ningún tipo de finalidade. Eso foi sempre o que criticou o BNG. E, nesta legislatura creo que se eliminaron moitas fundacións, elimináronse as fundacións dos hospitais comarcais, eliminamos as fundacións comarcais, o consorcio é un ente público. É un ente, o que pasa que está conformado por os concellos e pola Xunta de Galiza, e creemos que, ademais, un sistema que se ten demostrado que lle vai a dar moita estabilidade ao que ten que ser a xestión de competencias nas que os concellos e a Xunta de Galiza comparten un ámbito de relación. O consorcio non é unha entidade privada. O que é curioso é que haxa sindicatos, porque non son todos, sino que son algúns sindicatos os que estén, agora que hai un ente público como é o consorcio, que quen está ademais dándolle estabilidade á xestión dos servizos, que estén criticando ese modelo. A min, desde logo, sorpréndeme moito a doble vara de medir que utilizan algúns tipos de sindicatos. Por lo tanto, é evidente que ainda temos creo que hai marxe para poder seguir ampliando ou mellorando o que debe de ser unha administración pública transparente, onde se eliminen prácticas do pasado, pero é evidente que nesta legislatura se deron pasos moi importantes. Levamos no noso programa electoral dúas propostas que creemos que son importantes no terreo da relación co sistema financieros, como é unha nova lei de caixas que permita un maior control público sobre as caixas no noso país e que tamén determine que os aforros dos galegos e das galegas que están nesas caixas teñen que ir vinculadas fundamentalmente a inversións productivas no noso país e a fornecer de créditos tamén ás persoas que en algún momento da súa vida teñen necesidade del para poñer unha vivenda ou para outro tipo de necesidades nas que necesitamos recurrir ao crédito. E logo tamén, para nós é moi importante fortalecer o que son os nosos sectores productivos,
e na próxima legislatura os obxectivos claros que temos son a recuperación do sector naval civil na ría de Ferrol, a posta en marcha dun grupo lácteo galego que nos permita dimensionar e darlle maior estabilidade tamén ao sector lácteo no noso país. Pois penso que sí. Outra cousa é que ese sea un proceso complexo, pero é tamén unha liña de actuación na que se debe de traballar. Acabamos de ver como recentemente, por exemplo, en Euskadi ese foi un proceso que se iniciou e está claro que esa é a liña que hai que seguir para termos unha grande caixa galega que evidentemente sempre nos vai a permitir estar nunha mellor posición. Creo que é arriscado e ninguén pode facer unha quiniela realista. O que teño moi claro é que a única forza política que vai a subir nestas eleccións vai a ser o BNG e que desde logo o Partido Popular non é unha alternativa de goberno. A verdade é que creo que unha pregunta prematura, porque neste momento non estamos en campaña, non estamos nin definindo un goberno, nin decidindo, nin pensando en que van a ser as persoas que ocupen o próximo goberno, co cal a miña única meta até que pase o 1 de marzo é que o BNG consiga os mellores resultados, que fagamos unha boa campaña e logo o resto creo que é intrascendental, porque penso que todas as persoas que estamos no BNG estamos aquí porque creemos nun obxectivo, en obxectivos políticos, e eu desde logo non teño ningún tipo de aspiración persoal nese sentido.